E en Mondoñedo estamos encantados de recibirte, non? E o que sí, mira, eu vou ter un atrevemento, porque eu supoño que xa terás que ir probar e ensayar antes do acto, non? Da homenaxe e tal, pero eu a todos os cantantes que pasan por este local, pola taberna do Cachirulo, do Cacharelo, perdón, ainda que Cachirulo tiña que estar aquí xa en non ver. Pois pídolles que nos interpreten algúns dos seus temas preferidos, non? E estarías disposto a facelo agora? Hombre, así xa tarde, exacto, non? A capela, incluso. Usted cantar unha canción, queres a opa ali ou aquí? No, ali. Bueno, sí. Despois, para intentarlo. Eu vou cantar un troco nunha canción que creo que era unha das cancións preferidas de Pucho Vera. Cando unha niña aparece e o sol nos mares se esconde, todo é silencio nos campos, todo na ribeira dorme. Tiña sorte, non é a primeira, ni a segunda, ni a terceira, ni a cuarta vez de que vou a cantar con un gran amigo, un gran pianista que se chama Lino. Eso conocí xa fai moitísimo tempo na Coruña, verdad? Aí non conocimos. Pois é un pianista preferido. Cando veño por esta zona, cando vou por outra, ele está aquí non podía. De todos os xeitos, moitas gracias. Estou moi contento de participar nun festival en homenaxe a un gran músico de que non tiene a sorte de coñecelo personalmente, si todo o mundo fala dele, por algún motivo será. Cando que ir, maestro. Como han pasado los años, como cambiaron las cosas, y aquí estamos lado a lado, como dos enamorados, como la primera vez. Como han pasado los años, qué mundo tan diferente. Y aquí estamos frente a frente, como dos adolescentes que se miran sin hablar. Si parece que fue anoche que bailamos abrazados y juramos un te quiero, que nos vimos por entero y en secreto murmuramos, nada nos va a separar. Como han pasado los años, las vueltas que dio la vida, nuestro amor siguió creciendo y con él nos fue envolviendo. Habrán pasado los años, pero el tiempo no ha podido hacer que pase lo nuestro. Pasado los años, las vueltas que dio la vida, nuestro amor siguió creciendo y con él nos fue envolviendo. Habrán pasado los años, pero el tiempo no ha podido hacer
parece que pase lo nuestro. Muchas gracias. Ahora sí me gustaría cantar con Arcadio Mon, que está aí, vai ver ahora, para cantar un tema, ese tango que falábamos antes de tango en galego, que se chama Sen seu amor. Así que un aplauso para Arcadio, que él é o autor desa canción, e tamén aos músicos que se quedan por el canal. Gracias. Un placer para mí poder meter en este disco que vamos a sacar agora un tango, porque además fixete moita unha sensación forte a xente de como tes un tango un galego, ademais se canto boleros e o remate este sen ser o bolero. Este caso perdido por seu amor estou corrido, que vou facer se non está conmigo? Xa estás aquí, compañera, xa chegaste a su lugar, envolvendo te mato como que un canto ya, ya me traes o recuerdo, todo que triste es siempre será alegría. Ahora faime chorar. Muchas gracias, gracias. Teño unha hostia, este home non ven, non hai maneira con el, nunca é cumplidor. E despois ten as levas son eu, non? A miña muller agardando por min este sin chegar. E quedei en ir ver a obra de teatro que facíamos no auditorio o Francisco Piñeiro e Paz Rodríguez Silva, que ademais é unha obra
que está dentro da homenaxe de Araújo, porque a fixo el, e adaptou na Paco Piñeiro, e non dá vido. Xa leva máis de media hora de retraso, e o home non aparece. Voulle poñer por lo menos a mesa no sitio que lle gusta que este. Non hai maneira, con... Sempre tardando, sempre sin un home, nada, non lle hai que facer, Vería por aí a Paco Piñeiro, non o viu? Bueno, home. Ainda estás con eso, rapaz. Pero que con que, ó? Ainda estás con eso. Pero con que? Sempre igual, todos os días o mesmo. Todos os días o mesmo. Anda, vai, que xa sei que é sábado, tens que marchar, que está moza, outra vez. Despois a quen lle lerran é a min, claro. Bautizaste no niño. Pensas que son como a ti? Que ando mezclando as botellas e botando que sobran as cuncas outra vez pa botella. Ai, Dios mío, o día que tenes a niña entrar non hai nada de ti. Mira, isto non pode seguir así, é a última vez. Voume porque ainda encima perdo o tempo outra vez discutindo contigo. Eu voume. Que non sabe. Eu antes de empezar a traballar tenho que descansar. Que che vaya ben. Vai, que volve para o lunes. Xa volveré cando me dá. Xa atenderei eu que estou fin de semana. San Vicente está nun alto, Mondoñedo nun baixo piño. Nosa Virxen do Remedio na beiriña do camiño. Ai, lá. Ai, está bom, que este vale. Está bom. Mira que trapallado me ten todo aquí. Está ben bom, E ahora isto vou tirar. Estos móviles que non tengo. Esto tampouco. Vamos a ver aquí. Boas e moi boas. Moi boas, sí señor. Moi boas. E esa misma que boas. Que toma pan e moja. Perdone, é que ando buscando a taberna do Cacharelo. O cacharelo. Aquí o tomo. Un home ben feito e direito. E a taberna aquí a ten toda para usted. Pero véngase por aquí. Séntese. Ben bonita, por cierto, sí, señor. Sí. Será un placer atendela. Ai, como a moderna. Séntese aquí. Así. E vostede que fai? E fai de respaldo. Vai batallar? Vamos quitar máis roupa. Non me fai falta, chégame con eso. Eu vou servila. Teño... Non sei se debe servir. Teño viño portugués. Como? Teño viño portugués. Non hai nada cacholeiro. Sírvelle un pouco de viño portugués. Nin que fose do Ribeiro. Eu non bebo alcohol. Alcohol? Eu tampouco. Eu alcohol non bebi na vida. Alcohol é para as feridas. Eu tomo un viño e depois é alcohol con calor evapórase, pero non calor é. É que vai unha calor bárbara, mire. Ai, si, ó. Eu para calor prefiero un refresco, Ai, pois pa fresco eu. Vale. Con hidrero natural. Natural. Que se Vai saber a gloria. Ai, pois si sabe a gloria, sírvase vostede outro. Sí, A ver se lle refresca a memoria. pero... E recorda a historia que sucedeu aquí entre o Antón e o Manuel. Esa historia quando me leva eu sin refresco. Non me fai falta. Fai xusto un ano. Mira, Fai xusto un ano, precisamente, antes de entrar o Manuel, xa estaba nesta mesa sentado o Antón. ai, sí. Sí, ó, Pois,
Que pase quen queira, que está aberta a porta, poden pasar. Sí, pero él entrou moi fachendoso. E díxolle aos que estaban ali dentro: o que teña máis forza, que me torne de pasar. Digo eu que eso é provocar, non? A verdade é que é provocar. Eso é provocar. Mismo estou eu recordando como se levantaba o Antón, É verdad, claro, o Antón ergueuse, non? Levantouse e dixo: oiche, Manuel, se pensa provocarme é que che teño medo. Vas equivocado, Porque eu, heche meter un trancazo que has de rebotar en Estelo e heche mandar polo aire morrer de fama antes de caer outra vez en Mundoñero. Anda que vaites co Antón, Así foi. Vaites co Antón. E non me tería máis respeto si clavase na lingua un espeto ou se calara a boca. Eso foi o que lles dixen eu. Será Dixen eu, Lambón. arregladevos como amigos, sentadevos aquí a botar un pan de viño. Claro. E sentados. Ai, claro, sentaronse a razoar, non? Sentados a razoar como amigos. Sentaronse a razoar. Pero puxéronse a porfiar. E logo que lles pasou? Puxéronse a porfiar porque non sabían quen tiña que empezar a falar. Ai, pero aquí non hai problema. Empece vostede primeiro. Ai, no, por favor, respeto, usted é unha dama, eu sou un cabaleiro. Fala usted. Empece vostede primeiro. No, hombre, que vou a faltar o respeto a unha señora. Primeiro fale vostede. Pero que dama nin que macanas, hombre. Que damas nin que macanas. Séntese vostede aí. Así. E ahora conta a historia porque é que a sabe. E eu séntome e calo a boca e escoito. Entendido? Así fixo o Manuel. Como ten de ser. E eu se paralizaba. O susto que levou. E solo se eu escoitar dicir: eu moceei nas coruxeiras. E en cesuras bailei. Moi ben. Pero o único que atopei foi nunha corte unha pura feiticeira. Bueno, por favor, o que me faltaba por oír. O que me faltaba por oír. Mira que Deus lle conserve a vista, home. Deus lle conserve a vista. Sale de Ruada e cae unha burra de primeira conquista. E non lle sería mellor irse sin nada. El non fixo nada malo, No, nada malo non. En vez de vir a pé, veu a cabalo. Si, home, si. Non fixo nada malo. O que pasa que ese par de velloucos non saben que se amexan na cama. Home, E andan xogando a demonios. En realidade xa non lle sirve para nada. se non, se for algo mal, eu teño todo estiradito. Bueno, pues entonces xa mire marcho. Pero xa se vai. Esa me conta ya a historia, non? Non acabou. Ainda hai máis. Mi madre, despois era unha baralla. E Vale. tuveron aquí porfiando hasta que ao final apostaron a quen levaba a cama primeiro a Toña da Balada. Como? Repite. Que apostaron quen levaba a cama a Toña da Balada. Si, a cama, si. Apostaron quen levaba a cama a Toña da A Balada. cama xa tiñan eles. Pois A cama xa vanse tiñan. quedar coas ganas. Sí. Digo, Eso foi o que lles quedar dixen coas eu. ganas. Eso foi o que lles dixen eu, porque a Toña da Balada, que eu saiba, hai moito tempo que marchou para Madrid. Sí. Non volveu por aquí. Porque Por qué? tiña mala fama. Mala fama? Sí. A Toña da Balada que tiña mala fama. Dixo vostede que a Toña da Balada tiña mala fama? Sí. Dicían. É que non se lavaba. La madre que los parió. La madre que los Es que parió. la madre que los parió
dicían. Sei que tiña. Pois mellor te sería a eses veciños que critican e parola. Quen lles dera a eles? Quen lles dera, tan siquera, lamerlle os pés ou os puciños a verdadeira Toña? A modo. Como yo digo. Pois eles dicían que soltaba un cheirazo que tiña tanta carroña que nos atravesaba ningún balazo. Como? Dixeron eso dela. Dixeron. Bueno, o que me faltaba por oír. Que soltaba cheirazo, dixe. Que non atravesaba ningún balazo. Dios mío de mi vida, serán desgraciados. Vaya par de bellocos sinvergüenzas. Iso é o que dixeron. Pero a mí extrañame, non? A mí me extrañame moitísimo, ¿Sabe por qué? Por qué? Porque, mire, dígale a ese par de bellocos, de que a Toña da balada ata lle brilla o pelo do moito que se lavaba. A modo. Sí. E non vai haber ningún vello piolloso que chegue a bicar nin tan siquiera no pescozo. Ai, como podemos. Vostè non coñecerá a Toña da balada. Coñezo a você. Coñece? Coñezo. Eu nada digo, nada me importa. Na vida dos outros non me quero meter, pero todo é por saber. Tá. Pero eu creo que... E que queres saber? Que queres? Home, se non é moita a pregunta, eu aquí na taberna todo se escoita. Sí. Se non é moita a pregunta... Vostede como se chama? Ai, queres saber? Queres saber como me chamo eu? É por aquilo de ter a historia anotada. Xa. Pois séntese que vai facer falta. Queres saber como me chamo? Pois eu chamo-me Toña da Balada. Que? Para que teñas coma o Toña ou Antonio ou Manuel. Eu non saben distinguir unha mermelada dun púcaro de mel. Que me traga a meu nada máis que vela entrar, xa me din conta, xa me decatei. Xa. Que usted era unha fermosura, unha persona inteligente e educada, Sí. propia refinada, propia da capital. Tal cual. Ah, que sí? Home. É como que ollo teño, Sí. Por algo son de Mondoñedo. Pois vou lle decir unha cousa. Ainda que viva en Madrid, de onde nací non renego. Eso está ben. E ainda que a veces fale en español, non me esquezo do galego. Está ben. Porque o respeto entre as personas empeza cando, de verdade, se comparte a nosa diversidade. Ai, pues, non sei se é verdad, pero dicen allá en Madrid hai unos ciudadanos que nos faltan al respeto porque como non hablamos gallego, nos llaman galegos. Pero non será cierto. Ai, si, en Madrid, non? En Madrid. Ai, en Madrid. Pois non se equivoque vostede, porque aínda en Madrid que nos chamen paletos, hai moita máis xente por aquí que consideran ser paletos falar galego. A modo. E xa o decía o poeta, non herdan un rego, nin sementan un grande millo, pero peganlle aos fillos unhos azoutes no cu para que non falen galego. Ándame. Ai, claro. Ándame. E sin embargo botamos ya culpos de fora. Vai, Oye, non te vayas, Toñinho. Non me vaya lo que quere que faga ahora. Quédate comigo que vamos a mañar un pouquinho o asunto. Ai, sí. Sí. Que asunto? Que dame unha perciña. Era o que me faltaba. Era para probar nada máis, non era broma. Era unha broma así. Pois mire vostede, cacharelo. Non me fai falta ninguna pertiña, porque eu hasta que me marche penso voltar a xiña para quedarme para sempre nesta nosa terriña. Amor, Claro. logo daquela non busques casa nin negocio, E logo, Cando veñas, todo isto teu todo é teu. vaya que tú Se ves. queres. Sí. Oiche, se queres, dime que si, asiña. A cousa ben o merece,
que a min como esa falda así el cortiña tamén me apetece. Pero vamos a ver. O home, cando se dará conta de que a muller decente non somos ninguna mercadoría? Cando? Eso digo eu, home, pero eu sou medio home. E cando o mundo se dará conta de que o problema da muller non reside na escaseza de tela, nin no que esta tapa ou que esta enseña, Ai non, sino na escaseza de mente que algúns chaman decencia e da cal moitos presumen, a sabiendas de que non se pode condenar o viño, non, nin a vide, non. por dar hermosos racimos á beira do camiño, senón que a culpa é daqueles que rouban as uvas, as ultraxan, as machacan, as destrozan, para logo embriagarse co seu zumo, por a súa falta de honradez, respeto e sentido. Aí está. E por si alguén non o quiso entender, Eso é. podo dicilo máis alto e claro. Pois digo. Eu non son ningún bicho raro Como? que se poda mercar ou vender. Simplemente son unha persona que xamás se arrepentirá de ter nacido muller. Ole la gracia aí. Sí, señor. Oi, parece que xa me deis unha lección, Mellor será que me vai. vas, Home, pero non te vayas desta maneira. e logo. Dame un biquiño se quer. Outra! Un biquiño! Ai, Dios mío. Un biquiño, ni piquiño, ni nada. Nada. No. Ai, Non quero saber nada, sabe por qué? por qué? Por Como qué? son vello non me miras para mí. Eu xa falei con un frade, home. Xa falei con un frade porque me vou meter monxiña. E que pasa? Que xa se considera veciño? Considerase veciño? Ai, Dios Home, mío. sí. Vai-se meter monxinha. Pois sí. Que tormento, Dios mío, que tormento. Eu vou morrer neste mismo momento. Lévame se queres e ponme debaixo da cama e depois entérrame no convento. Pero vamos a ver, por Dios, cacharero. Acouga, asenta esa cabeza e apousa os pés na terra. Que vostede non é ningún tenorio e eu non son ningunha dona Inés. Tu non me queres porque vou todo estropeado, pero ainda podo facer moitas cousas, Bueno, os homes van todos igual. Cando non consiguen algo por amor, enseguida botan mando parecer. Anda, muller. Verdade? Oiche, Que queres? se tú queres ser monxiña, vouche respetar a tua honra. Vas manter limpo o teu cristal. Prométocho de palabra, De palabra. que é millor que un documento. Así facemos todos os de Mondoñedo, especialmente os que nacemos no regué. Anda, mírate tú. Mírate tú. Pois a muller, por ser persona, non necesita ningún home centinela que llegarle a súa honra nin o seu cristal. Que xa sabe o que ten que facer con ela. E non por eso nos teñen que criticar ou xulgar. E agora marcho. Si, marcho. Vame deixar. Deixo-te, cacharero, sí. Pero non porque vayas veces. Hello? É que se quede moi claro que nunca me vou esquecer de ti. Eu tampouco. Ahora, ten presente que se alguna vez tes un tropezo ou che falla a saúde, aquí terás a Toña da balada para botarche unha man. Pero a cambio de nada. Entendido? Entendido. Pois moi ben, aí te quedas e que che vai a ver. Oiche, agarda, muller, agarda. Que teño un regalo para ti. Aí terás. Non te quero que te marches daqui sin esta flor. E máis, vou chegar un bico. Ai non, hasta con as campanas, Bico de amigo. de amigo. Por a gran lección que me deches hoxe é que nunca te dei esquecido. Moitas Pois gracias. moi ben, hasta outra. Francisco Piñeiro Paz Rodríguez Silva, A Taberna do Nazareno, unha obra original
de Manuel Araujo, adaptada por Paco Piñeiro e interpretada por estes dous maravillosos actores. Ben, pois boas noites, que aínda non o dixen ata o momento, e benvidos e benvidas a esta homenaxe a Manolo Araujo, que calculo que o 80%, se cadra algo máis, dos que estades hoxe aquí, coñecíchedes e soubechedes de todas as cousas que se foron falando ao longo desta improvisada representación teatral que quixemos facer. En lugar de facer unha presentación ao uso deste espectáculo, desta homenaxe, pois atrevímonos a facer unha improvisación dramatizada, precisamente porque ademais de músico multiinstrumentista, saxofonista, pianista, acordeonista, hasta bombista ocasional ou accidental na banda de música municipal de Mondoñedo, ademais diso, Manolo Araujo tamén foi autor teatral, proba evidente esta obra de teatro que acabamos ver na versión de Paco e de Paz, a Taberna do Cacharelo. Manolo Araujo, tamén como nos recordaba o amigo Malelo, foi un gran futbolista, destacou como porteiro. A súa valía neste ámbito deportivo levouno a estar 12 anos fichado no Luarca Clube de Fútbol. Manolo Araujo foi mestre de artistas que hoxe estiveron con nós, como é o caso de Carmen Rodríguez Laje, como é o caso que anda por aí sentada, creo, sí, ali, Carmen Rodríguez Laje, e como é o caso de Silvia Campos, que actuou sobre este escenario que hoxe foi a Taberna do Cacharelo, e do que tiven a fortuna de ser o seu camarero por un tempo, non? Quero agradecer de maneira moi especial que se sumaran á aposta que lles propuxen todas as persoas que participaron ao longo da primeira parte deste espectáculo, non? Fixémono a medida que iba sucedendo, íbamos improvisando. No caso de Antonio Reigosa, que estivo por aquí e que debe estar agora entre o público, non o vexo, pero un forte aplauso para Antonio Reigosa. Oficial de Mondoñedo, tamén pasaron por aquí pois Arcadio Mon, por suposto, principal impulsor deste acto, Silvia Campos, a quen xa citei anteriormente, que está sentada agora mesmo, Belén Ramos, José Manuel Malelo, o amigo de Luarca, don Nicolás Sedes, Sito Sedes, que está en camerino, Paco Piñeiro, amigo Francisco Piñeiro e Paz Rodríguez Silva, e, por suposto, un home que traballou moitísimo para que este acto que estamos a celebrar fose unha realidade, Lino Rico. O amigo Mandía, compañero de estudios en Santiago. Felipe Sánchez, que me preguntaba antes o apelido de Araujo. E dende a terra xa, non, Fernando, batería. Penso que non me esquezo de ninguén, e agora vou poñer un pouco serio, porque vou chamar a autoridade competente. Señora alcaldesa, é tan amable de achegarse ao escenario e eu vou calar
porque donde hai patrón, neste caso patroa, non manda mariñeiro. Entón, se ten a ben a dedicarnos unhas palabras. Moi ben. Boa noite a todos. Simplemente agradecer a todas as persoas que dun xeito tan sentido quixeron rendirlle homenaxe a quen foi, seguro que despois de facer a escoitar todo o que aquí se dixo dunha persoa que eu, por a miña diferencia de idade, pois non tiven a oportunidade de coñecer. De feito, cando el faleceu tiña 12 anos, pero todo o que aquí dixeron os seus amigos, que son os que sempre falan co corazón e falan de verdad, a ninguén lle queda dúbida que é unha persoa que, sen dúbida, pode ser presentado como un bon embaixador de Mondoñedo. A institución que represento, falo en nome dos meus compañeiros e da corporación, simplemente foi unha colaboradora dunha iniciativa que nace das persoas que citou Fran Bouso, que de xeito, pois, ca mellor implicación que podemos, cos recursos que temos, poñémonos, por suposto, nun segundo plano, e todo o éxito deste acto é da xente que estivo presentando Fran e del mesmo que, como sempre, ten unha colaboración moi activa e moi profesional en todos os actos nos que participa. En nome do Concello de Mondoñedo, por suposto, ter un agarimoso recordo da súa obra, dunha persoa excepcional, polifacética, pero que, sen dúbida, todos escoitastes aquí as súas cualidades humanas, que ao final na vida é o que sempre máis importante que recorden de nós, sobre todo os nosos amigos e a nosa familia. Non está de máis recordar tamén que esa actitude desinteresada, esa actitude colaboradora sigue todavía existindo nesa familia. Permitídeme que hoxe aquí, mellor que nunca, agradezca a Sofía Raquel toda a colaboración que fai en todas as actividades culturales de Mondoñedo con grado de desinterés tamén pois moi digno de alabanza. Moitas veces en privado de digo, pero aquí poden decir que toda a familia. Solo decir que, dende logo, o máis importante que podo citar aquí para despedirme, o orgullo que se debe de sentir de poder compartir vida ou ser filla, muller ou neto dunha persoa que deixou tan grande recordo en toda a xente que estivo aquí hoxe facéndolle este sentido homenaxe. Falo en nome do pobo de Mondoñedo e, por suposto, en nome do Concello, dos meus compañeiros, quedo a disposición de todos os actos e de todas as iniciativas que, partindo da xente de Mondoñedo, dos amigos de Mondoñedo, esteñan aquí en fora, que irán recordar a alguén que fixo moi grande Mondoñedo, que fixo unha aportación á cultura, á música e tamén incluso ao teatro. Moitas gracias a todos e moitas gracias. Moitas gracias, Elena. Creo que é o momento, faltanos nada, 5 minutiños. Creo que é o momento de facer entrega desta placa que temos aquí, feita expresamente para esta homenaxe, donde vemos o rostro de Manolo Araújo grabada en pedra de Mondoñedo, e tamén cunha imaxe moi representativa da fachada da catedral, da nosa catedral. Por favor, se son tan amables, a familia de Manolo, Raquel, Nélida e todos os que guirades da súa familia, de subir ao escenario neste momento a alcaldesa de Mondoñedo, Elena Candia, para lles entrega de este detalle a obra de Vilariño. O recordo deste acto estará moito tempo nas cabezas dos que hoxe estamos aquí, pero ese recordo material seguramente que botará séculos, e cando alguén o vexa preguntará: e isto de que é? E posiblemente lembrarán a Araújo, lembrarán este día, lembraramos a todos vos, a todas vos que quixechedes vivilo aquí con nós, e por suposto a todos os que participaron. Decíamos antes que precisamente un dos artífices, xunto con Toño
da Tasca Antonio Seivane e con Suso Carvajales, que non nomeei antes e que nomeo agora, que estuveron acompañándonos no escenario durante todo este acto, e tamén me esquecín de nomear a unha persoa que igual é o actual Araújo de Mondoñedo, non o sei, pero é un emprendedor, é un músico, é un artista, e que tamén colaborou con este acto cedendo parte do equipamento técnico. Estou a falar de quen está sentado ali ao fondo de todo, sempre discreto, Enrique Veiga. Efectivamente, Nélida estáme comentando que en todo ese traballo cultural, esas veladas literarias, artístico-literarias, cómicas e demais que se facían en Mondoñedo, pois xa no século pasado, eran precisamente, tiñan unha finalidade social, eran para recaudar diñeiro para que o asilo de anciáns tivera, entre outras cousas, calefacción, e iso vale moito. E agora gustaríame chamar a este escenario, como dicen antes, a un dos principales impulsores, Arcadio Mon, por favor, Arcadio. Porque Nélida quere facerse entrega de un agasallo que está vendo do ceo, porque xa teño ilusión antes en vida, pero como non se puido facer, agora que dei eu, que tamén estou tan contente como el que estará vendo, que va a ter o sector. Un beso. Ten que quitar este libro. E agora estará todo ilusionado, porque eu teño que estar en o ceo, claro. Pois agora, efectivamente, como nos di Nélida, Araújo, seguramente, igual que todos os días, pero se cadra que con maior intensidade, está mirando dende arriba cara a Mondoñedo. E esta tapa que temos aquí a modo de teito, moi bonita, de madeira, por certo, preciosa, e sin humidades, como me gusta, pois non lle será impedimento para poder seguirnos vendo. Non só vendo, tamén escoitando. E para él pediría agora un fortísimo aplauso. Bueno, dar as gracias a Nélida. Sí que teño que dar as gracias. Porque además para mí ten moito valor, porque é un libro con cancións de Araújo, e sobre todo de puño de letra. Entón, iso que ten moito mérito, ten un gran recordo para mí. Gracias, Bueno, agora teño que permitirme nada máis que dúas palabras. O primeiro é dar as gracias á miña banda que teño aquí, que xa presentou antes, Bouso. E, sobre todo, dúas palabras nada máis, antes de acabar a actuación. Dar as gracias ao Concello, á señora alcaldesa, tamén a Alberto Concelleiro, que foi sempre un colaborador importante para que se celebrara este acto. E, sin máis, vamos a hacer o último tema, unha canción que compuxen eu precisamente para este día. Non pa hoxe, porque non sabía cando se iba a celebrar este acto, pero unha canción que vai dedicada a Manolo Araújo, desde o meu punto de vista, como vexo a Manolo, como o coñecín,
é o que vai a comentar esta canción. Titúlase Non te esquecemos. Moi boas noites a todos e un saludo cordial e un abrazo moi forte de parte miña. Fuches músico e poeta, tamén autor teatral. Fuches un gran deportista de talento excepcional. Coa túa sensibilidade a todos nos contagiabas. Tiñas un don musical que os oíntes namoraba. Por eso fuche profeo y estás entre os elegidos. Seguro que Deus levoute por presumir cos amigos. Desde aquí non te esquecemos, por moitos anos que pasen, estar contigo era un luxo. Querido amigo Araújo. Ti eras o máis bondadoso, unha persoa genial. Teu sorriso contagioso, cos teus amigos leais. Andiveche moitos fogos e en todos estabas ledo, pero que tiñas na alma e será o teu mundo lleno. Por eso fuches profeo e estás entre os elegidos. Seguro que Deus levoute por presumir cos amigos. Desde aquí non te esquecemos, por donde quea que vayas, estar contigo era un luxo. Querido amigo Araújo. Muchas gracias. Gracias. Sobre todo en nombre de Manolo, que cuando comenzamos antes estaba orgulloso de ter tanta xente aquí neste seu homenaxe. Bravo a Radio Non, bravo a súa banda. Casi 2 horas de espectáculo, agardamos que se fixera ameno, agardamos. Araújo, estamos escoitando. Este aplauso outra vez é para ti. Boas noites, moitas grazas.